A delegación do Goberno animou aos concellos galegos a solicitar as achegas para o transporte público local. O Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana ten 275 millóns de euros para financiar o déficit dos servizos municipais. A delegación do Goberno anima aos concellos galegos a solicitar as achegas para o transporte público local. Son en total 275 millóns de euros do Ministerio de Transporte, Mobilidade e Axenda Urbana. O prazo de presentación de solicitudes está aberto e continuará así ata o próximo 5 de outubro. Poden pedir achegas aos concellos e deputacións que prestan servizo de transporte público. No caso destas achegas para o transporte público local, o obxectivo do Goberno é paliar o descenso de ingresos pola baixada nas vendas de billetes. Queren compensar o déficit extraordinario provocado dende marzo pola pandemia da COVID-19. Esta medida enmárcase na aposta do Goberno por establecer un escudo social fronte á COVID-19. É a primeira vez que se aborda unha crise con inxección de fondos en lugar de recortes. Ven a complementar outras medidas previas para combatir a falta de liquidez, como o ERTE, as axudas para persoas autónomas ou o ingreso mínimo vital.